Boas noites. Poñer en valor a industria agraria, gandeira e forestal de Galicia. Isto é o que permitirá o novo centro de biomedicina e veterinaria CEBIOVET, que se inaugurou esta mañá na Facultade de Veterinaria. Segundo o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, este centro axudará a crear un espazo de interacción entre o mundo académico e o tecido empresarial. Contribuirá á formación de profesionais nas novas tecnoloxías médico-cirúrxicas e, ademais do seu traballo investigador, sacaranse importantes avances para os sectores gandeiro, forestal e agrícola da comunidade. O CEBIOVET está estruturado en diversos módulos que ocupan unha superficie de máis de 4.700 metros cadrados, que inclúen un lugar para grandes e pequenos animais, dependencias para aloxamentos e tamén para o desenvolvemento de probas e tratamentos de experimentación. Va a ser un centro integrado en la Fundación Ross Codina. Por lo tanto, desde el punto de vista de gestión y financiación, tiene el mantenimiento, en principio, tiene una seguridad. Pero también queremos que complete todas las instalaciones e infraestructuras del campus, que sea un impulso más para el campus Terra, que nuclee toda la formación y la investigación del campus y de Galicia en general, para atraer proyectos tanto a nivel nacional como internacional. Estamos ante un centro experimental para medianos e grandes animais que vai permitir a toda a comunidade científica ter unha nova plataforma para poder desenvolver en mellores condicións os experimentos que se precisen para seguir avanzando na nosa mellora da calidade de vida. Como poden comprobar, lográronse construír unhas instalacións axeitadas para mellorar sensiblemente tanto a produción científica como a calidade da docencia dos nosos estudantes. Unha iniciativa, o CEBIOVET, que vai a determinar pois un plus no valor añadido, vai a dar un valor añadido á nosa cidade e ao campus e á nosa provincia, en definitiva, un valor añadido no eido do coñecemento e vai a facer que siga sendo un referente, porque xa o é a Facultade de Veterinaria. Este centro supón un investimento da Xunta de Galicia de preto de 4 millóns de euros, os que hai que sumar máis de 1.300.000 euros que o goberno galego destina para a posta en marcha do Campus Terra a través da Universidade de Compostela. Estamos, en consecuencia, ante o maior investimento da universidade, o maior investimento da Xunta de Galicia no campus de Lugo na última década. E é, sin dúbida, un investimento que, como decía o director, que se vai a retroalimentar, que vai a poñer a disposición da sociedade lucense, pero tamén de toda Galicia e do noroeste e do resto de España, todas as capacidades instaladas neste campus Terra. É un centro de I+D vinculado á universidade, é un hospital veterinario, e agora completa actividade docente e investigadora no eido da saúde animal. Despois desta inauguración, preguntado polos xornalistas, o presidente autonómico dixo que considera xusto reclamar o AVE para Lugo e comprometeuse a seguir insistíndolle ao goberno central que toque. Feijóo dicía isto un día despois de que se manifestara na cidade a plataforma Lugo non perdas o tren. Estou absolutamente de acordo que é necesario, é xusto, hai que facelo, hai que mellorar a liña de alta velocidade en Lugo. É un compromiso que a Xunta de Galicia vai a seguir insistindo no goberno que toque, o goberno central. Primeiro, para mellorar as liñas interiores de Galicia, temos que traballar para traer o tren de alta velocidade hacia Galicia. Temos data xa de que conecte con Ourense no ano 18. E Lugo lle corresponde ter un tren de alta velocidade Lugo, Monforte, Ourense, para que este no entorno das 3 horas en Madrid. E como presidente do Goberno da Xunta de Galicia, teño claro que ese é a prioridade neste momento dentro de Galicia. A conexión de Lugo, Monforte, Ourense. E esa é a prioridade do Goberno da Xunta de Galicia. Os orzamentos da Deputación poderían ir a pleno en marzo. Así o dixo hoxe o presidente da institución provincial, Darío Campos, tamén dixo que ve posible chegar a un pacto co Partido Popular para sacalos adiante. Este martes non van a ir este pleno, non van a ir, pero pa semana que vén tomaremos unha decisión fijo supoño que pa 1 de marzo. Sí, home, eu creo que en principio vai haber presupostos, me parece que con toda seguridad, pero bueno, en principio a última reunión que tuvemos con Elena Candia e co Partido Popular, pois quedaron de contestarnos a última proposta, non nos contestaron e, bueno, supoño que estarán entretenidos en outras cousas ahora mismo, pero bueno, eu pa semana vou retomar o tema e vou chamalos e chegaremos a un acordo ou non, pero vai intentar haber presupostos. Sigue a polémica arredor dun pub da rúa Castelao. Segundo o BNG criticou, 21 denuncias contra este pub non chegaron á comisión de queixas. O funcionamento da comisión de queixas foi este xoves cuestionado polos grupos da oposición tras desvelarse que 21 denuncias presentadas no Concello por veciños da rúa Castelao contra un pub que funciona como after hours e nas que se criticaba a falta de actuación da policía local, non chegaron a este órgano no que están representados todos os grupos municipais. Segundo informa o xornal El Progreso, a voz de alarma deu una concelleira do BNG Maite Ferreiro tras ver que no último informe sobre as queixas chegadas a esta comisión non figuraba ningunha das denuncias expostas contra este pub, a pesar de ser presentadas no rexistro municipal en tempo e forma, segundo confirmou. Por iso a edil nacionalista pediu explicacións ao goberno local, que respondeu alegando que son os funcionarios do rexistro os que deciden se remiten as queixas á comisión ou, como ocorreu neste caso, son enviadas directamente á policía local para que abra unha investigación, segundo informaron dende o servizo de prensa da alcaldía. Estas mesmas fontes engadiron que, en todo caso, ningunha denuncia cidadá queda sen investigar. Un constructor afronta 5 anos de cárcere por quedarse con 74.000 euros da súa empresa. O que fose administrador único da constructora IBEMA Lucus sentarase o vindeiro mércores no banco dos acusados da Audiencia Provincial porque hai 7 anos presuntamente se quedou con 74.000 euros da súa empresa nun momento no que non pagaba os salarios aos seus traballadores e uns meses antes de que fose declarado o concurso de acreedores. O fiscal solicita para este empresario unha condena de 5 anos de cárcere por un delito de apropiación indebida e que reintegre ao xulgado mercantil de Lugo eses cartos para repartilos entre os acreedores. O Club Deportivo Lugo volta mañá ao Ángel Carro coa intención de mellorar a súa imaxe como local. Será complicado porque diante terá o Leganés, un dos conxuntos de máis goles. Es un poco, es donde tenemos, sobre todo las dos últimas jornadas, en casa, asignatura pendiente, ¿no?, de mejorar ese aspecto. Y sí que es verdad que viene un equipo además muy... os lo dije yo creo que el último día que hablamos aquí del Mirandés, que los dos equipos que me parecían los equipos que revelación o que lo estaban haciendo muy bien eran el Leganés y el Mirandés. Y el Leganés es un equipo que viene que tiene matices diferenciados con el Mirandés, pero sobre todo que viene con mucha confianza, que es un equipo que hace muchas cosas bien, que puede correr, pero puede combinar, que defiende muy fuerte, muy agresivo, y que es un equipo que ahora mismo está en alto nivel, y nosotros, como tú dices, tenemos que estar muy atentos, tenemos que plantear un partido quizás más similar a lo que hacemos fuera de casa, buscando ese equilibrio y buscando estar muy atento y defendiendo muy fuerte y buscar quizás lo que encontrábamos en la primera parte de la primera vuelta, que éramos un equipo sólido, que encajábamos poco en casa, y lo que estamos haciendo fuera de casa, pero que en casa no nos está saliendo entonces intentar equilibrar eso. Es diferente, el otro día estuve viéndoles allí, pero fuera de casa los últimos tres partidos ha jugado con tres centrales, con dos carrileros, con cuatro hombres Por tres por delante, Gabriel haciendo el rombo y dejando una referencia que está siendo Peña. Y luego a partir de ahí tres centrocampistas por dentro con la ayuda en la presión de los laterales largos. Entonces un equipo que cambia de jugar en casa, jugar, el dibujo lo cambia, se quiere hacer más fuerte por dentro. Pero bueno, es tenerlo en cuenta, ver cómo van a salir mañana y bueno, luego a partir de ahí, respetándoles mucho, hacer nuestro juego también, ¿no? El partido de mañana va a ser muy largo, no digo por quedar bien, sino que va a haber una fase, según el rival, que va a estar, para nosotros va a ser más cómodo jugar con Jonathan, otra quizás pueda ser más cómodo jugar con Pablo según cómo se ponga el partido, o a lo mejor igual tenemos que jugar con los dos. O Cafés Caldelas Breogán recibe mañá o Burgos, un conxunto que este ano non ten as estrelas doutras temporadas, pero que sigue contando con xogadores de moita calidade. Ves la plantilla de Burgos y obviamente no es la de los últimos años, pero sobre todo porque son jugadores a lo mejor para el aficionado pues un poco desconocidos, ¿no? Pero analizas la plantilla y sigue siendo un plantillón. Tiene, pues bueno, dos bases que a lo mejor sí es lo que más diferente con respecto a otros años, ¿no? Que tenía mucha experiencia y mucha calidad ahí, pero su línea exterior con Rafa Huertas, Edu Martínez, Antón Mares, Shinica, que la gente no conoce, pero es un tirador letal, es de primerísimo nivel. Y pues dos ala pívots como Fornas, como Javi Vega, pues también de primerísimo nivel. Y pues dos interiores que, bueno, que parece que Pocic no va a jugar, pero que Tomsich está haciendo un año espectacular también, ¿no? Con lo cual siguen teniendo una plantilla muy poderosa. Han pillado una mala racha, una mala dinámica ahora, pero son favoritos a todo porque su plantilla así lo demuestra. Más siguen teniendo ese sello de Andreu, ¿no? De un equipo muy duro atrás, jugando largo adelante, muy dinámico y obviamente no va a ser un partido fácil para nosotros. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Deixámonos agora con imaxes da exposición Fisuras na vitrina que se pode ver no museo. Que teñan boa fin de semana. Vémonos o luns. Boas noites.